Seguro que coñecedes o nome dun dos fenómenos culturais máis importantes a nivel español e que fai que moitísimas persoas de todo o mundo viaxen cada ano ata Galicia. Si, estou a falar sobre o Camiño de Santiago. Para que entendades o motivo polo cal milleiros de peregrinos de todo o mundo deciden trasladarse ata a capital galega, é necesario que coñezades a orixe histórica e relixiosa do comezo do Camiño de Santiago. Conta a lenda que, tras a morte de Cristo, Santiago Apóstol decidiu continuar coa labor evangelizadora que Xesús non terminara e trasladouse dende Xerusalén ata Hispania. Comezou a súa misión polo sur e logo emprendeu unha longa viaxe que lle levaría por territorios portugueses ata que finalmente chegou a Galicia, máis concretamente a Iria Flavia, ao que hoxe poderíamos denominar Padrón. Santiago tamén visitou outros territorios como Lugo, Astorga, Zaragoza ou Valencia. Malia a súa frutífera vida, ao volver a Palestina, Santiago foi decapitado ao incumprir o mandato de Herodes Agripa de non predicar o cristianismo. Dice que os discípulos de Santiago roubaron o seu cadáver, e agora é cando chegamos á parte máis inverosímil desta lenda, que os seus restos foron trasladados nunha barca de pedra máxica movida por anxos ata as costas galegas. Non só iso, senón que case 800 anos máis tarde, dice que un ermitán avistou luces celestiais que o levaron ata o lugar onde estaban os restos do apóstolo, un lugar denominado Campus Stelae, o que hoxe se chama Santiago de Compostela. A aparición dos restos do apóstolo supuxo como un milagre para o rei Alfonso II, xa que tras a expulsión dos musulmáns da península, este necesitaba consolidar o seu reinado e repoblar o país, algo que sería moitísimo máis fácil co gran fluxo de peregrinos que aparecerían nos anos seguintes. As súas prediccións víronse cumplidas, e así é como moitísimos peregrinos apareceron desexando visitar o sepulcro de Santiago. Non moito tempo despois, a petición do Papa Calixto II, o Códice Calixtino foi escrito, co principal obxectivo de converterse na primeira guía coñecida para os peregrinos. Para aumentar aínda máis a chegada de peregrinos, o Papa Calixto II declarou Ano Santo aquel no que o 25 de xullo caese en domingo. Mais adiante, e o que marcou a chegada masiva de peregrinos foi a promesa de que os seus pecados, ao rematar o percorrido do camiño, serían indultados, é dicir, que serían perdoados. Todos os cristiáns desexaban rematar o camiño por lo menos unha vez na súa vida, polo que todos os compoñentes das diferentes clases sociais, artesáns, nobles, reis, desexaron emprender o camiño. Todo isto repercutiu moi positivamente na economía, xa que era necesario utilizar unha gran cantidade de man de obra, por exemplo, para construir tabernas, posadas ou incluso igrexas para facerlle culto a Virxe María. A mellora dos camiños derivou nunha mellora no comercio, xa que comezaron a chegar unha multitude de produtos, por exemplo, dos Pirineos, aumentou a venda de artesanía galega, e chegaron moitísimas correntes culturais de diferentes países que antes non estaban tan en contacto ca cultura galega. Os peregrinos adoitaban viaxar en grupos para protexerse entre eles, darse apoio, e tiñan unha actitude moi solidaria, xa que, por exemplo, se un peregrino contaba con máis diñeiro e outro estaba pasando por penurias e non tiña de que alimentarse, o peregrino que contaba con máis recursos lle axudaba. A indumentaria que utilizaban era un bastón no que levaban colgado unha cabaza que utilizaban para beber, unha bolsa, un sombreiro e o máis importante, a cuncha de vieira. As cunchas eran de diferentes materiais como de plomo, estaño, unha cuncha natural, e sobre o seu significado hai varias teorías, como por exemplo unha que di que representa o final do camiño, que representa Finisterre, e outra que significa que a cuncha lles otorgaba protección ás que a levaban aos peregrinos. Dice que un dos camiños máis antigos e con máis riqueza cultural é o camiño francés. Un dos camiños máis importantes, máis antigos e con máis riqueza cultural que podemos atopar é o camiño francés. Dice que é o máis transitado porque no seu camiño conflúen
o resto, case a maioría deles. A súa importancia ven de que antigamente dende os Pirineos viñan un montón de turistas, porque era dende Francia onde case sempre se comezaba a peregrinación, e dende ali tamén traían a cultura de Centro Europa e a levaban ata Galicia para ponela en aí. O camiño que podemos denominar máis antigo é o camiño primitivo ou antigo, que foi o primeiro coñecido e documentado que realizou o rei Alfonso II, que comezou en Oviedo e acabou en Santiago de Compostela. O camiño do norte é un dos que conta coas mellores vistas, pero pola contra non teñen moitos aloxamentos, polo que non é moi utilizado, e comezou a estar en auxe cando a paz estuvo totalmente instaurada no sur de Hispania, e cando a situación se relaxou, os peregrinos decidiron empezar a utilizar esta ruta. A Vía da Plata é un dos camiños máis longos e a súa utilización se remonta cando os romanos decidiron mellorar estas calzadas, algo que non fixeron antes por temor a que os do exército contrario utilizaran na súa contra, e cando finalmente a situación se relaxou e puderon melloralas por completo, os peregrinos comezaron a utilizalo para viaxar dende Sevilla ata Santiago, facendo unha parada primordial en Astorga. O camiño inglés era moi duro, non polo feito de ter que camiñar moito, senón porque os peregrinos que procedían de Inglaterra tiñan que subirse un barco que logo desembarcaría en Ferrol ou na Coruña. Eses traxectos nesas épocas eran moi duros e a veces tiñan o risco de naufragar, por exemplo. Así que era moi peligroso. Hoxe en día, o peregrino non ten nada que ver con como era antes. Agora, ao existir un gran número de poboación que é atea, ou non cree simplemente en Deus, hai moita xente que fai o camiño solamente con motivo de conseguir a credencial, é dicir, o recoñecemento de que completaron o camiño, simplemente por diversión, ou por motivos deportivos, ou calquera outra cosa que non teña que ver coa religión, aínda que obviamente continúa habendo xente que sí que o fai pola súa fe. Outra razón pola que poderíamos diferenciar o peregrino actual do antigo é, por exemplo, a roupa que utiliza. Hoxe en día a roupa está adaptada para ser moito máis cómoda e non ter que estar cargando con túnicas enormes como, por exemplo, os que utilizaban os peregrinos antigos, e o calzado non ten nada que ver, por exemplo, ou simplemente as mochilas xa non se utilizan os bolsos que utilizaban os peregrinos. E referíndonos ao que podíamos atopar no camiño, por exemplo, agora os albergues están moitísimo máis modernizados, todas as cousas sufriron moitísimo cambio na Idade Media, eso está claro. Todo está moito máis sinalizado, prácticamente toda a información sobre o camiño se coñece grazas ás novas tecnoloxías, etc. Moitísimas outras cousas nas que se diferencian. En conclusión, a peregrinación sufriu un gran cambio dende a Idade Media ata a actualidade, tanto na forma de pensar dos peregrinos como na introducción das tecnoloxías ou no cambio de pensamento sobre a fe que teñen a humanidade.